Esta é a imaxe que nos chega dende a fronteira con Francia. Os gandeiros levan dende a pasada semana mobilizados pola xestión da dermatose nodular contaxiosa, despois de que se notificaran 2 novos focos da enfermidade. Ocupan estradas e vías do tren con tractores e barricadas e o tráfico na fronteira con España xa se viu bloqueado en varias ocasións no que vai de semana. Neste sentido, os máis afectados son os centros de transportistas que circulan a diario entre ambos os países. Dende o termómetro puidemos falar con Fran, un camioneiro galego que ven de estar na fronteira e que nos conta como é a situación ali. Hai cortes como uns 200 kilómetros. Para chegar á zona de París, os que entraron o lunes pola mañá deberían estar hoxe descargando a primeira hora. E hai xente que lles quedan 600, 700 kilómetros por diante. Mentres tanto, España segue sen notificar focos de dermatose nodular dende o pasado 24 de outubro, pero a maior parte das comunidades manteñen activas medidas de corentena e suspensión de feiras e mercados. Aragón, Navarra ou Cataluña, próximos a Francia, reclaman tamén a vacinación masiva das súas reses pola proximidade aos casos positivos no outro lado da fronteira. En Galicia xa se permiten os mercados sempre que os animais sexan galegos, aínda que seguen en vigor restricións como a corentena de reses procedentes do exterior e a desinfectación das granxas e vehículos onde estean, restricións que estarán en vigor polo menos ata que remate o ano. Claro, restriccións como a de non poder importar reses a gas dos países que están libres da dermatose nodular, que só unha das cuestións que preocupan aquí os gandeiros galegos, Padín, que agardan que non se prorrogue, que non se teña que prorrogar máis aquí esa corentena, non? Si, preocupa e moito porque o calendario avanza e a presión pesa cada vez máis nos establos galegos. Por iso quixemos vir aquí a Baralla, onde a Marisol. Moi bo día, Marisol, como estás? Hola, moi bo día a todos. A ver, as medidas de contención contra a dermatose nodular contaxiosa previsiblemente estarán vixentes ata o 31 de decembro, pero cal é a perspectiva que tedes dentro do sector? Pois dentro do sector, a verdad, vendo que en España o foco de Girona oficialmente está controlado, nos contamos que podía aún se suavicen un pouco as normas. É a previsión que temos, porque dos 21 días non se aguanta. Ti crees que a situación que ten agora mesmo Francia pode influir nos establos galegos? Efectivamente, o sea, sabéis que fai uns días en Francia xurdiron 2 focos novos, entonces eu penso que eso sí que vai presionar as administracións a volver tomar medidas restrictivas. Porque como pecha, Marisol, como pesa aquí nos establos galegos este peche de fronteiras? Este peche de fronteiras o que estamos facendo é que as explotacións, o sea, non teñen recría, a realidade, podemos tapar os ollos, a realidade é unha. Aquí non temos recría suficiente para as nosas explotacións. Se teño unha explotación eu vivo dos ingresos, entón se teño gastos pero non dou conseguido repoñer, chega un punto que non avanzo. Entón só queda repoñer o que vos decía eu, en Holanda, en Alemania, en Bélxica, donde faga falta, pero que o van a facer, o vemos, non se aguanta agora a presión. Marisol, porque cales son as medidas que se están tomando agora para frear o avance da enfermidade? O avance da enfermidade agora se tomou unha medida, e nos o dixemos desde o principio, o sea, moi válida, que animal que nos chega de fora de Galicia, 21 días a explotación bloqueada. Pero é que agora é o que vos digo, o sea, nin importa eso. Agora a situación do outro lado do tema económico, naide se pon na pel do gandeiro, nin na pel dos transportistas, nin de todo o circuito de xente que nos trae o gando. Levan parados 2 meses, e agora esta situación é o que vos digo, o sea, as explotacións ou empezan un pouco a facer un equilibrio na súa campaña gandeira ou non hai outra. Son excesivas estas medidas? Sí, o noso entender neste punto sí que son excesivas. Pois Marisol, moitísimas grazas por atendernos. Xa ven, compañeiros, unha situación moi complicada que están a vivir os gandeiros galegos.